curan perfectamente, outras non. Pero, según o cambio de letra, é o tipo de leucemia. Según o xen que está alterado, é o tipo de leucemia. E nós temos que diagnosticalas inmediatamente, porque, según o tipo que sea, se lle pode dar un tratamento ou outro tratamento. Isto que está pasando cas leucemias, está pasando tamén que isto é a grande revolución da xenómica, está pasando tamén porque vamos averiguando cada vez máis os xenes que están detrás das enfermedades que non son só as hereditarias, sino a asma, a hipertensión, a diabetes, a esquizofrenia. Isto facemos nun centro que dirixo eu, que se chama o Centro Nacional de Xenotipado. A ver como vos conto que facemos aí. Isto non pensaba contar, pero bueno, vou non contar. Mirade, ali o que facemos é os investigadores que traballamos casi sempre en consorcios interesa, por exemplo, saber que hai detrás da depresión, porque hai moita xente que sufre de depresión. Iso ten que ver co xenes e ten que ver co ambiente, pero co xenes ten moito que ver. Entón, o que facemos é collemos, por exemplo, 500 personas que sufren depresión, 500 que nunca tivemos tal cousa, ou 500 que teñen anorexia e 500 que non, ou 500 que teñen cancro de pulmón ou 500 que non, ou 500 que llevan moi ben un medicamento e 500 que non lles vai nada ben. En eles analizamos letras do libro que temos nós diferentes. Cando se fixo o proxecto Xenoma Humano, descubriuse que en todas as páxinas do libro cambiamos unha letra. Hai xente que ten, por exemplo, na letra 5 do tomo 1, na páxina 1, teñen un A e outros temos unha T. Na seguinte páxina hai outra letra distinta. Houve un proxecto internacional que se chamou, que tampouco participou en España, que se chamou un proxecto internacional HapMap, que identificou o millón de letras de todas as páxinas do libro. E o que facemos son eso. Collemos 1.500 para a enfermedade e 500 que non, analizamos en cada un deles o millón de letras e miramos se cales son distintas, porque as que son distintas, se non hai máis A e noutros hai máis T, ali está o xen desa enfermedade. E co xen pode vir un tratamento e podemos entendelas mellor. Isto está revolucionando por completo a medicina. Pero claro, me diredes, se tens que analizar 1 millón de letras en 1000 personas, tens que facer 1000 millóns de análisis. Como se fan? Pois se fan en centros moi grandes, que teñen moitos robots e moita xente traballando. España ten un. Isto sí que é espabilar. E temos dous laboratorios. Un témolo en Madrid, no Centro Nacional de Investigacións Oncolóxicas, porque se traballa moito en cancro, e outro témolo aquí. E axudamos a todos os investigadores do mundo a buscar os xenes que están detrás das enfermedades ou da resposta a fármacos. Esa vos digo que é unha revolución moi grande en medicina. E agora vou vos contar a terceira parte do grupo, que é a parte que máis, esta sí que vos... Hasta ahora foi moi aburrido. Pois agora vou unha parte máis divertida, porque é a parte forense, porque é CSI puro e duro. A ver como vos conto isto. Mirad, foi a parte pola que empecé a traballar eu. Esa non é por aí. Imos sustiños, Vou me quitar isto que estou sudando. É que me teño que poñer en forma, que estou sudando. Mirade, eu cando empecé a traballar na parte forense non existía o ADN. Eu teño moitos anos xa. Este señor que descubrira como ler o libro ainda non o descubría. E claro, pero eu xa traballaba na parte forense. Nos, o único que podíamos facer cando me chegaba un caso era facer grupos sanguíneos. Grupos sanguíneos o ABC, o RH, estos de aquí. Claro, pero eu, para analizar un grupo sanguíneo, tiña que ter unha mancha de sangre que fora como unha palma de unha man, porque senón non podía facer. Un pelo, un pouco de saliva e tal, nin soñaba. E non podía facer prácticamente nada. De feito, chegaban moitas veces pelos, chegaba un pelo. Mirade, se se comete aquí un crimen, cagámola, porque se ven aquí a policía, digo vos eu que de aquí 100 pelos saca. Os que axudades a limpar en casa, a que aparecen pelos por todas partes. Por eso, entonces a policía se ven aquí, mándame rotuladiños en sobres metidos 100 pelos.
Eu tamén me sucedía antes. Agora eu analizo o ADN, pero antes non sabía, non se podía facer. Entón, o que facía cos pelos era, os pelos non podía facer o grupo sanguíneo. Entón, o que os facía era, miraba os pelos polo microscopio, e lle decía, utilizaba un microscopio incluso que se chamaba microscopio electrónico, e iba a xunta do suizo e podía distinguir se aquilo eran pelos ou eran fibras vegetais, de lana ou de... Iba a xunta do suizo e dicíalle: señor Suiz, isto que apareceu en riba da víctima é un pelo. El miraba e dicía: que está quedando conmigo. Eu poñía cara de sabio, que daquela se andaba moi ben, e dicíalle: un pelo humano, porque podía distinguir se era de vaca, se era de can, se era de gato, pola forma da superficie. Pero el me dicía: pero deste? Eu recordo que unha vez lle dixen: mire, isto non se pode saber, eu penso que nunca se vai saber na vida. Confundía, porque Sanger descubriu como ler o libro. Este señor que vedes aquí, que foi finalista do Nobel moitas veces, ainda non o levou, pero vai non levar, e que se chama Alec, e que lle gusta moito vir a Galicia, é Alex Jeffreys. Agora é Alex Jeffreys. El traballaba con unhas páxinas do libro que algúns de vosos libros moi mal din que son ADN lixo, que é ADN que non ten información, porque en realidade ten moita función. El non podía creer que aquelas páxinas do libro non serviran para nada. Pero descubriu para que servían. Pero antes de descubrir para que servían, descubriu que nesas páxinas do libro somos todos distintos. E dixo: isto non sei para que vale, pero para forense ten que ser maravilloso, porque podo distinguir a todos. E o ADN aguanta moitísimo donde lle vete, o que lle bote. Entonces, el dixo: non sei para que vale, pero para forense ten que ser maravilloso para identificar a xente, e publicou nunha revista que os científicos, cando publicamos, facemos moita festa, que se chama Nature, publicou un artigo que o titulou DNA Fingerprint. Descubrí o ADN como se fora unha huella digital. Isto, pois, imaginade, foi unha revolución impresionante. Logo, o tolo de Carimulis descubriu como fotocopiar esas páxinas do libro, e lle deron o premio Nobel. Claro, iso é importantísimo porque significa que se eu toco aquí casi non deixei nada de ADN, pero se podo fotocopiar as páxinas do libro que nos diferencian miles de millóns de veces, xa me permite poder identificar. E todo foi tan deprisa que xa a mediados da década dos 90 éramos quen de ter un perfil de ADN que identificaba un individuo a partir dunha mancha de sangre do tamaño da cabeza dun alfiler. Eu non o podía creer, porque de non poder facer nada empezábamos a poder facer todo, e podíamos solucionar problemas de paternidade facilmente. Este é un caso de paternidade. Sabedes que temos moitos casos de paternidade porque hoxe en día podese facer. Antes, cando eu empecé, non se podía facer. Pero agora, un fillo que non é recoñecido por un pai pode reclamar a paternidade. Tamén un pai pode dicir que non é probable. Isto non vos reades moito que outro día pasou no laboratorio un caso, chámanme do instituto dicindo que fora ali porque nun caso de paternidade o señor que lle dera que era o pai do fillo non quería creer que era o pai do fillo. E decía que fixéramos trampas ca muller, que... Entonces, ali fun eu para poñer cara de serio. Expliqueille que ali o erro era imposible, porque unha vez que collemos as mostras, eso vai para dous grupos distintos de xente traballando, independentemente, sin enterarse de quen é, e teñen que concordar os resultados, que éramos o mellor laboratorio do mundo mundial e tal. Ao final convencido. Pero tardei unha hora. Pero ao final, sabedes que me confesou? Dime: pois mira que se parecía o farmacéutico da Baixo. Porque non sei que lle mira nun dedo había traballado destes casos hai. E sobre todo temos moitos casos de que o que máis nos chegan son pois cousas que aparecen na escena de crimen de delitos. Aparecen manchas de sangre, de esperma, saliva, unha manzá mordida, un chicle, un pelo. Pero os pelos, xa vos decía, que non nos podemos analizar hasta que fai poucos anos, poucos son 15, alguén descubriu o ADN mitocondrial.
Son as vosas mitocondrias. As mitocondrias teñen un ADN pequeniño. Non é o ADN dos libros que vos contaba dos cromosomas. É un ADN que teñen elas. Pero que teñen unha propiedade. E nos pelos, hasta na punta do pelo, temos mitocondrias. Logo temos un ADN. E teñen páxinas do libro este ADN pequeniño. É como se fora así de libro. 30 follas. Nada máis. Pero alguna destas follas distinguimos todos bastante ben. Pero ten unha propiedade que se hereda nada máis que a través das nais. Porque o espermatozoide, cando mete a cabeza no óvulo para fecundalo, deixa esas mitocondrias fora. Iso quere dicir que as miñas mitocondrias e o meu ADN mitocondrial é igual que a da miña nai. Pero os meus fillos non teñen o meu ADN mitocondrial, teñen o ADN mitocondrial da miña muller. Entendedes? Os irmáns sodes todos iguais de ADN mitocondrial, igual que das vosas nais. Pero son os fillos das rapazas heredan o ADN mitocondrial. Eso vale-nos moito para... E como aguanta moito, porque hai moitísimas copias de ADN mitocondrial, vale moito para cousas antiguas. Mirade, isto é un caso que fixe unha persona que está agora con nós, que é Peter Gill, en inglés, que se chama, que foi o Romanov. Sabedes que a familia dos zares de Rusia asesinaron na Revolución Bolchevique. Hai un pouco máis de un século. Pero non se sabía onde estaban os restos. E se pensaba que escapara unha filla que era Anastasia. Non existen hoxe en día todavía historias de Anastasia. Só éramos Anastasia, a filla dos zares. Non. Bueno, algúns e outros non. Pero bueno, na miña época era moi famosa Anastasia. Pero, mirade, esta é a familia dos zares. Esta rapaza que vedes aquí era Anastasia. E resulta que fai 10 anos apareceu nun sitio de Rusia un enterramento que tiña moitos esqueletos ali enterrados. Había 10 que estaban separados. Entón empezou a sospeitarse que ali podía ser a familia do zar, porque non había falta ser moi serrojolos, porque dous tiñen as calles que estaban empastadas con ouro e porcelana. Claro, quen tiña que ser, pero había que probar. E colleuse, por exemplo, unha mostra do príncipe Philip, do duque de Edimburgo, que teña que ter a mesma ADN mitocondrial que a súa nai, que a súa avó, que a súa bisavó, que a súa vez era nai da zarina Alejandra, e dos fillos. Efectivamente, ali había 6, porque a pobre de Anastasia tamén estaba, 6 que tiñan o ADN mitocondrial igual que o do príncipe Philip. Logo eran eles. E a pobre de Anastasia tamén morreron. Por certo, que lle apareceu... Había unha filla de Anastasia que se chamaba Anna Anderson, que falaba ruso, e que dera o camelo a todas as familias rusas, a todas as familias reais europeas. Era reconocida por moitas delas como filla de Anastasia. Dicía que Anastasia morrera e que ela era a que quedaba, pero non era filla, era unha impostora, porque o ADN mitocondrial era outro distinto. Este que vedes aquí é o que queda de Cristóbal Colón. Queredes que vos conte? Este. Mira, de Cristóbal Colón resulta que a mí estas cousas históricas non vos pensades que me divirten moito, pero bueno, gustan máis as cousas máis prácticas. Pero, e ás veces non entendo ben por que queren facelas. Por exemplo, se nos mandan a analizar ahora o apóstolo Santiago, sabedes que está ali enterrado na catedral con dous dos seus discípulos, seguramente poderíamos decir se o que está ali enterrado era xudeu ou é daqui. Pero, se a mí me piden facelo, eu non o faría, porque que pasa se dá que de padrón? Ahora vai o Xacobeo, a Catedral de Santiago, os turistas. Por eso non entendí moi ben estes de aquí, porque resulta que Cristóbal Colón está enterrado a vez en Sevilla, na Catedral de Sevilla, en Santo Domingo. Claro, se todo o mundo cando vai a Catedral de Sevilla di Colón, todos allí botan euro, e van a Santo Domingo, tamén botan peso, e din aquí está enterrado. Pero resulta que quixeron o que igual. Os de Santo Domingo non. Os de Santo Domingo dixeron que dali non desenterraba Colón nin San Pedro Bendito. Pero os de Sevilla, non sei como alguén convenceu os da Catedral de Sevilla e desenterraron a Colón, ao fillo e ao irmán, para ver se aquel era Colón, tendo como prova o fillo e o irmán. E salinos moi ben Colón, que este daqui. E salinos moi ben o fillo, pero o que non nos saliu foi o irmán. O irmán resulta que un rato roeu aquel e contaminou todo, e o único que salía era o rato. E claro, non se pudo saber, porque o fillo
o fillo de Colón non ten o ADN mitocondrial de Colón. Tiñemos que ter un irmán, entendedes? Ten o de nai. É que as cousas non sempre salen, pero a veces, mirad, eso que vedes ali arriba é unha mandíbula da Atapuerca. A Atapuerca é un enterramento que é onde fai durante máis de 100.000 anos levan enterrando a xente. Aquela mandíbula da Atapuerca, as pezas dentarias saenos moi ben o ADN porque teñen moitas mitocondrias. E foi facilísimo analizar mostras de 15.000, 50.000, 70.000 anos. Pero ás veces, sabedes que mostras ben recentes non saen. Como tampouco saliu este que vedes aquí. Iso que vedes ali, que foi... Isto que vedes aquí, que foi estes rapaces que queimaron, o caso Bretón, que queimaron nunha finca que se chamaba As Quemadillas, que manda truco. Non sabedes que un pai tolo queimou a dos rapaces? Pois isto é o que quedou dos rapaces. Estas pezas dentarias que vedes aquí, que eran humanas. O que pasa é que este home cometeu o erro de decir que queimara animais. As pezas dentarias esas son humanas e de rapaces desa idade, dos seus fillos. Pero non fomos quen de quitarlle o ADN, porque era tocalas e desfixeros. Porque estaban tan completamente calcinadas que non houve maneira posible de quitar aí nada da ADN. Pero, ás veces non se pode, pero se pode facer culpable por outras cousas que meten. Pero imaginademos, se ese home tolo ou houbera simplemente remexido aquelo ou pisado as cinzas, non houbera quedado nada de nada, porque foi tocalas e desfacerse. Non sei como conseguiu facer tantos grados unha temperatura tan alta tanto tempo. Isto foi a primeira vez que se utilizou no mundo o ADN mitocondrial nun caso criminal, que foi un caso que fixemos nós nunhas rapazas de 15-16 anos de Valencia que se chamou o crimen de Alcácer. Foron 3 rapazas que violaron brutalmente, que asesinaron, pero brutalísimamente. En 2 das rapazas había pelos púbicos, que é isto que vedes aquí. Correspondían a nai deste señor, porque este escapara, deu mostra, e eses pelos eran dun fillo claramente desa señora, que se chama Antonio Andrés, que foi o máximo culpable dese crimen tan tremendo, pero escapou. A última vez que se soupo del, estaba nun ferry por Escocia, pero nunca foron capaces de dar con ele, ainda que foi o principal culpable. Isto é outra cosa que facemos, que é cromosoma Y. A ver que vos conto para que facemos cromosoma Y. Necesito estrangular a alguén. Sí, está facilísimo. Son un experto estrangulando, non pense de isto. Que mal morre a xente da Riba. Estás morta? Ven os forenses, ele está morta. Entón, os forenses ven aquí marcas aquí na parte esta de aquí, vale? Entón, collen unha torundilla de algodón, xa podes despertar. Collen unha torundilla de algodón e marcan así. Claro, pero hai moitas células dela. Eu, además, laveime as mans antes de estrangular. Entón, moi poucas miñas. Vale? A técnica esta de fotocopiar ten un problema, que cando hai moito dunha cousa non se ve o que hai menos. O sea, únicamente vería o teu ADN, pero non vería o meu. Entendedes? Entón, non o podería saber, pero se estudio cromosoma Y, páxinas do libro do cromosoma Y, se o que fotocopio, que aparentemente non tes cromosoma Y. Entón, é o meu, entendedes? E por iso facemos cromosoma Y para estas cousas que hai mezclas de home e muller con moita parte de muller. Valenos para crimes sexuais e cousas deste estilo. Claro, se me di, si que me estrangula é a compañeira do lado que me está mirando mal, cagamos, porque non poderíamos
E se me dis, e se me estrangularas con guantes, con luvas, tamén, pero sabedes que nos pasou outro día, isto é verídico. Mandáramos outro día un caso de Portugal, donde un señor estrangulou unha señora, unha rapaza nova, de 20 anos, pero logo con guantes, pero deixou os guantes tirados fora. É o que se chama inteligencia criminal. Este foi o primeiro caso no que o aplicamos en Europa, que foron dúas rapazas de 9 10 anos que violaron e mataron, como as de Alcácer, 2 tolos na localidade noruega de Kristiansand. Eran 2 porque aquí se ve que hai 2 páxinas do libro, non unha das páxinas do cromosoma Y. E mirade, a revolución, e con isto vou acabando que estamos tendo agora, é non vos acordades que vos decía que había letras do libro que cambiamos todos? Unha letra nada máis. Pero claro, temos moitas destas letras. E claro, eu se toco aquí, con isto non podo matar a ninguén. Pero se agarro isto, imaginadvos que toquei isto. Aquí deixei a D das miñas células de mano. Pero deixei moi pouquinho. As bacterias empezan a comer isto rapidamente. Ao cabo dun día non queda nada. Romper as bacterias e coller o libro e empezar a romperlo en ananos. E ti pode romper unha páxina, pode romper o libro, pode romper unha páxina, pero romper unha letra xa tes que andar rompendo para romper a letra. E un grupo de laboratorios que teño dentro de unha hora e algo unha conferencia porque temos que falar, descubrimos que pensamos que se facíamos moitas destas letras iba a ser unha revolución no mundo forense, como así foi, porque o que estaba moi estragado podíamos ver. E así podemos aplicar, por exemplo, no das Torres Gemelas, onde chocaron os avións. Claro, ali había xente, imaginadvos como quedaron. Quedaron esturriñados, o máis grande que puedo quedar foi anacos así. Foi sometidos a moitísima temperatura. Non en todos fomos quen de analizalos, pero moitos sí, e saíron ben. E igual pasou co tsunami asiático, que non o teño aquí posto, porque además sería moi impresionante, pero isto foi tremendo, porque no tsunami asiático, que vos soa tamén, seguramente, que morreu moita xente, fixeron moi mal a recollida de mostras, meteron os corpos en bolsas que rotularon con rotuladores de lebles, que se marchou o que tiñan marcado, e logo puseronlle por enriba bloques de xeo. Claro, ao cabo de 24 horas, 5 horas, ali facía moita temperatura e moita humedade, non quedou nada. E foron polos cadáveres logo un mes máis tarde, que xa non eran bolsas de xeo, eran globos de cadáveres putrefactos. Teño fotos, era un pouco duro mirarlas, pero o tema é que non había maneira de analizar o ADN normal, pero as letriñas sí, saíron todas ben, e por iso podemos identificar. E logo máis adiante, cando houve outro atentado, que foi o atentado do metro de Londres, a xente da Policía de Londres preguntounos: podemos distinguir que as letras de onde son? Se son africanos ou se son asiáticos? Dixémoslle non, pero vamos a averiguarlo porque hai letras que son distintas nas distintas poboacións. O sea, que costounos pouco traballo distinguir chinos, africanos, europeos, pero incluso agora podemos distinguir daneses de galegos. Isto servimos para outras cousas, como por exemplo o 11M, que xa sabedes que foi o atentado terrorista máis grande que hubo na historia de España, seguro, que non sei se de Europa tamén, que xa sabedes que uns terroristas puseron explosivos en trenes, estuparon todos os trenes simultaneamente cando chegaron a Atocha, e logo eles se suicidaron nun piso. Pero apareceron estas prendas que vedes aquí, nada máis que vou falar de dúas. Este gorro apareceu nunha furgoneta, pero de ali quitamos a ADN, pero non era de ningún dos terroristas, tampouco de ningún policía que o contaminara sen querer. Logo de quen era? Se apareceu nunha furgoneta que usaran os terroristas. Entonces, ao xuiz del Olmo, que se chamaba, interesaba saber de onde é terrorismo de ETA, é terrorismo islámico. E nós lle dixemos, dese gorro era miles de millóns de veces que fora máis probable que fora de alguén do norte de África e seguramente arxelino. E xa o detiveron. Pero isto foi máis raro. Esta era unha mochila que estaba nun dos trenes que tiña explosivos que non estouparan. E alguén a tocou.
tiña ADN bastante, quitámosle o ADN e lle dixemos non sei cantas veces, billóns de veces máis probable que fora español que fora norteafricano. Ainda non se sabe quen a tocou. Pudo ser un pasaseiro que tocara, pudo ser un terrorista, non o sabemos. E tamén lle dixemos que ese señor ten os ollos de color azul, porque tamén o color, moitas características físicas clavámonas. O color dos ollos, perfectamente. O color de ollos azul nada máis que un cambio dunha letra, de todo o libro do Senón. Os outros son variacións de 10 letras, máis ou menos. Pero clavamos o color dos ollos, o color da pele. Estamos investigando moitas outras características físicas. E vou rematar con este caso. Este caso foi un dos últimos que nos mandaron. Foi un caso que nos trouxo Schollinger. Resulta que en Londres, isto trouxo fai 2 anos, pero levaba 18 anos seguidos un home violando unha muller en Londres cada mes, como moito. Cada mes violaba unha muller. Non estaba, claro, o problema é que iba sempre de noite, iba tapado. Este era o retrato robot que tiña. Este logo foi o criminal, porque non se parece nada. Eu xa non creía moito nos retratos robots, deixei de creer de todo. Pero claro, non me extraña que iban despistados. El cada vez facía o ataque nun lugar distinto de Londres. Non estaba na base de datos que temos de ADN de persoas que cometen delitos, xa os metemos nunha base de datos por se volven a cometer outro delito, pero este non estaba. E tiña un equipo de 4 persoas que estaba detrás del, pero non daban con ele. Gustáballe moito, violaba máis víctimas, máis ben mulleres de bastante idade, iba ao máis indefenso. Casi todas eran de máis de 50 anos e alguna de máis de 80 anos. De menos de 20 anos, nada máis que había 2. Iba as víctimas máis indefensas. Trouxéronos ADN, nos analizando ese ADN, lle dixemos, mire, este señor ten un 82% dos seus genes son africanos, un 12% son nativo-americanos, un 6% europeos. Eso é típico do Caribe e típico particularmente de Jamaica. Clavámoslle o color dos ollos, o color do pelo. Dixémoslle que tiña un 75% de probabilidades de ter unha calvicie incipiente de ter mediana idade, que era o normal. Con eses datos, pensaron nun, seguiron que foi este, que de momento foi declarado culpable de 230 violacións. Se imaginade vos os anos que ten que botar na cara. E non vos quero contar máis porque non vos quero cansar. Nada máis que decirvos que este é todo o grupo, este son eu, que xa me pode ir calando, pero que non me preguntastedes nada. Pero agora tendes unha oportunidade de facer. Gustou? Foi aburrido? Sí? Bueno, a que a xente tamén pode ser divertida. Me queda ahora hacer una pregunta, que me da mucha ilusión. Tenemos un libro, que como saber célula en cada dos lentes para saber qué características É que os libros temos un do pai e outro do nai, pero mezclas. Entonces os libros son sempre mezclados os dous. O sea, un sei sempre ten, imagínate, unha letra do libro que fai o color dos ollos azules. Realmente é recesiva, hai que ter unha A nos dous libros. Se dites unha E unha T, tes os ollos marróns ou verdes, dependendo de combinacións. Ten que ser sempre a información dos dous libros. É como funciona. Moi boa pregunta, boísima. Mais, sí. O cromosoma Y do home, ben, sabedes que o cromosoma X e o Y, bueno, primeiro que non xa che contesto que non. Dinos, os homes, faltamos un anaco, pobres. Realmente, os cromosomas sexuais
son moi pouco informativos. Veñen do mesmo cromosoma. Antiguamente, nada máis que había un. Agora temos o X e o Y, pero teñen pouca información. Únicamente información de algunhas características sexuais. Pero non teñen moita, codifican pois testosterona, hormonas, pero pouca cousa. Son cromosomas pouco interesantes, pero non falta ningún anaco nin lle está pasando mal. Veña. Do caso Xunta non me gusta falar moito porque a mí non me gusta falar de nada que estea baixo o segredo do sumario. Pareceme que dos casos estes non debemos falar nunca, porque primeiro está baixo o segredo, e o segredo é por un motivo, e segundo porque non me gusta nada que se fale de se xente culpable ou non, porque sempre hai que respeitar a presunción de inocencia da xente. Entón non me gusta nada o tratamento que se está dando caso nos medios de comunicación. Nos ali fixemos a parte de toxicoloxía, a parte de envenenamento, outra cosa que facemos. Pero non vou contar nada do caso porque sabes que non me gusta falar destes. Isto que era unha rapaza que desaparecera, non? E que non se sabe onde estaba enterrada. Non, porque iso non é o noso traballo. Nos ten que aparecer un resto para saber se esa é Marta del Castillo. Pero nós non nos ocupamos de investigacións policiais, que é onde está enterrado ou non. Nós nada máis que traballamos coa ADN. Sí? Mira, hai microorganismos que ademais veñenos moi ben, que a nos interesanos moito buscar microorganismos que aguanten moita temperatura, porque a PCR depende moito deso, pero os que temos aguantan 100 e pico grados. Cóllense de volcáns submarinos, porque tamén